e letras, e que ten objetivo consagrar a privatización como modelo de xestión dos servizos públicos, deixando, como xa se dixo, o que son os servizos públicos tan esenciais como sanidade, justicia e educación fora desta garantía, pero que ademais debería de chamar privatizados ou algo así, porque realmente do que se trata en esta lei é de privatizar, utilizando pois a desculpa da crise para por fin levar adiante ese modelo económico que vostedes defenden da privatización, cando xa está demostrado que os servicios privatizados son peores en calidade que os de xestión directa, que os servicios privatizados son máis caros para a cidadanía e para a propia administración, que destruen e precarizan o emprego, que a privatización dos servicios públicos é das maiores fontes de negocios para as grandes corporacións empresariais e financieiras que se lanzaron como aves de rapiña a polos servizos sociais. O falábamos xa durante os orzamentos. Pero tamén se sabe que na concesión de obras e contratos públicos a corrupción estrutural que carcome o Partido Popular, pola que pululan con seguidores e mafiosos que se dedican a favorecer as contratacións públicas con determinadas empresas, cuestións que están no xulgado e que non nos estamos inventando ninguén. Unha lei que non establece mecanismos por incumplimentos, que nos contemplan medidas para simplificar os trámites á hora de relacionarse coa administración, que non deseña un modelo participativo para a cidadanía, unha lei que apenas é un remexido de outras, como decía a voceira do Partido Socialista, normas que xa estaban en outras normas, pero que sirven de disculpa para seguir garantindo a privatización dos servizos sociais. Un proxecto de lei que nace sin recursos para o seu desenvolvemento, 15.000 euros, e con isto vostedes pretenden poñer a funcionar non sei cantas cousas e non sei cantas garantías. Realmente toda unha mentira, 15.000 euros dedicados a establecer unha lei que favorezca a privatización dos servicios sociais. Podemos ter claro que en Galiza, co goberno do Partido Popular, xa máis haberá xa ningún servicio público máis. Todo se privatiza desde o Hospital de Vigo hasta, como veremos despois no debate da próxima lei, incluso, bueno, pois moitas accesos. Pero que ademais o que se fai é os recortes na calidade dos servicios públicos, se fai recaer a responsabilidade dese deterioro que vostedes están a provocar, se fai recaer sobre os traballadores e traballadores públicos, despois privatizar. É unha burla á cidadanía, é unha lei que se burla dos cidadáns e se burla dos traballadores e traballadores públicos. Unha lei que tampouco tuvo en conta a representación dos traballadores e traballadoras públicos. Hasta aquí non negocian vostedes con ninguén. Fala vostede de acercar a administración á cidadanía. Non será a través de centralizar, como por exemplo, o sistema de citas dos Sergas. Pregúntenlle aos habitantes da provincia de Lugo, por exemplo, como lle acercan vostedes os servicios á cidadanía, tanto en transporte, como en sanidade, como en servicios sociais, calquera servicio. Fala vostede de calidade, cando están autorizando caterings vergoñentos en comedores escolares, en hospitais, en centros sociais, vergoñentos cunha calidade realmente nefasta e que non garante, evidentemente, unha alimentación sana e equilibrada. E a todo isto vostedes nos veñen aquí fardando dunha lei de calidade dos servicios públicos. Realmente nos vamos a apoyar as emendas de devolución, evidentemente, e eu lle pediría ao goberno que si ten a máis mínima ética, retire de motu propio este proxecto de lei e realmente presente un proxecto de lei que mellore a calidade dos servicios públicos, que garanta o acceso da cidadanía aos servicios públicos en situación de igualdade de oportunidades, de equidade, e que garanta que estes servicios sean públicos.
tanto, nos topamos con unha lei que non garante, remato, nin a eficacia, nin a transparencia, nin a calidade do sector público, sino que permite o deterioro do sistema público para, por fin, poder privatizar, que é o que sempre buscou no fondo o Partido Popular. Nada máis. Moitas grazas. Grupo Parlamentario Popular, ten a palabra a señora Prado.